primeira fase importante do proxecto. Despois da actividade inicial de explorar e investigar sobre vehículos propulsados por hélice, foi o deseño en 3D do coche. Para elo, usou o programa SketchUp de Google, unha estupenda ferramenta para o aprendizaxe do deseño en 3D. Traballamos no deseño durante 4 sesións, pero os alumnos xa viran o manexo do programa no tema de debuxo, na primeira parte do curso. Unha vez deseñado o modelo do que obtivemos os planos, comenzamos a buscar os materiais para a súa fabricación. Medimos, marcamos, aserramos, tradeamos, pulimos, pegamos, atornillamos, pintamos. Fixemos moitas das operacións e usamos moitas das ferramentas que estudiáramos nos temas de madeira e metal. A vez que avanzábamos no proxecto, concretábamos máis a lista de materiais e tomábamos notas sobre o proceso de fabricación. Tivemos que mercar algunhas pezas ou conseguilas desmontando algún bello xoguete. Os coches foron tomando forma. Unha das dificultades do traballo foi construir os modelos o máis parecidos posible aos que tiñamos deseñados. Ás veces houbo que facer algunha corrección, pero na maioría dos casos o parecido era total. A medida que avanzamos na construcción, démonos conta que os problemas relacionados coa obtención e funcionamento dunhas boas rodas, problemas mecánicos, eran os que podían marcar o éxito ou fracaso do noso modelo. Unha vez rematados os prototipos, chegou o gran momento. Había que mostrar os coches aos demais no concurso no que probaríamos os nosos deseños, e no que se vería cales eran os mellores. Os máis bonitos, os máis rápidos e os que rodaban máis dereitos. Ahí,
Houbo expectación, nervios e moita competitividade, pero sobre todo foi divertido, moi divertido. Sin dúbida, o esforzo de construir os nosos pequenos cacharros foi grande, pero aprendemos moito e pasámolo moi ben. Ben, aí. Aparta de aí para que se vexe, non está.